Por suposto, hoxe é un dos días de maior afluencia nos Campos Santos. Nalgúnas localidades amplíanse as frecuencias de autobús e tamén os horarios para que todos poidan achegarse a honrar os seus seres queridos. Demetrio Morenza. Si, é o caso deste mesmo cementerio no que nos atopamos agora mesmo aquí en Vila García, onde son moitas as persoas que ao longo de toda esta xornada levan pasado por aquí, depositado esas flores, porque esta é a imaxe que hoxe se repite en todos os cementerios do país, flores para os nosos seres queridos, unha xornada especialmente emotiva na que nos acordamos dos nosos seres máis queridos que xa non están entre nós. Día de Todos os Santos que os cementerios galegos registrando unha sucesión continuada de persoas dende primeiras horas desta mañá para lembrar e honrar os seres queridos que xa non están aquí. Aquí a meus pais que están aquí enterrados. A filla máis bella, Mari Carmen, e o finado meu home tamén. O tempo e a falla de choiva respetou tanto os que se presentaron a primeira hora para decentar os sepulcros onde repousan os seus familiares como os que xa asistiran en días previos e que hoxe limitáronse a ofrecer os arranxos florais e outros agasallos para dignificar a memoria dos que repousan no Campo Santo. É un día un pouco especial que te acordas das persoas que che faltan e bueno, procuras vir a darlle este día un poquinho máis de respeto. Hoxe é un día especial para os difuntos. Para comprobar os froitos do traballo ben feito, achegámonos ao cementerio de Iraflavia en Padrón, onde as flores e as candeas enchen o recinto de espiritualidade e repouso. O coñecido cemiterio das Flores relocía hoxe como nunca. De momento hai bastante xente. Ayer, como estuvo chovendo, a xente máis ben virá hoxe. Hoxe está esplendoroso, cheo de flores, pero que está, non tanto, pero está todo o ano. Aquí todo o ano hai flores e todo o ano está ben. Os sepulcros de figuras ilustres como da poetisa Rosalía de Castro, cuyos restos permaneceron provisionalmente neste cemiterio padronés, así como o túmulo dedicado ao Premio Nobel Camilo José Cela, tamén recibiron atención este día. O que está é precioso sempre, tú lo sabes. Non hai cementerio, nós temos o limpo entre Caldelas, pero non é de xaulas desas de nichos e non é o mesmo. Unha xornada moi familiar na que o reloxo da vida detense por uns instantes para botar a vista atrás e volver compartir cos que xa non están un momento de paz e tranquilidade. Todas as flores ten un significado para min. Entonces quédame con ese para min xa. A visita aos cementerios continuará durante toda a fin de semana, aínda que o recordo perdurará para sempre.